lai la la la. Hola. Bueno, grazas a Íñigo Cabaleiro por este anterior Reino de Galicia, alumno do Conservatorio Profesional de Música de Vigo na especialidade de gaita. Moitísimas grazas por estar aquí, a todas vos e todos vos. Creo que o primeiro que iba a intervir é Rodrigo. Bueno, eu vou ser moi breve, só quería dar as grazas para empezar a todas as persoas que estades aquí. Recoñecer que me sinto, bueno, moi agradecido tamén a colaboración de o Conservatorio Profesional de Música, o CEIP Ría de Vigo e Escoluso para facer realidade un proxecto do que se cumpren xa 5 anos, creo lembrar. O proxecto Sera, que surdiu como unha homenaxe a Sera Arias, a gran poeta viguesa, que utilizamos como acrónimo o seu nome para falar de serar espazos lectores abertos. É dicir, a idea de trasladar á cidadanía, a veciñanza, o traballo que se fai nos centros educativos, que en este caso estaría moi vinculado á cultura e á lingua galega. A idea é que ese espazo quede, digamos, disponible para a veciñanza e que poida coñecer os autores homenaxeados cada ano con motivo das letras galegas, que durante xeracións transmitiron o legado da cultura galega de forma oral e anónima, e agora poden ter por lo menos a satisfacción de que ese legado se veu recoñecido de maneira formal e oficial. Nada, darvos as grazas, esperar que sigamos nesta andaina durante moitos anos compartindo centros educativos, veciñanza, institucións culturais, o que se fai e dando a coñecer para que a xente poida disfrutalo. Moitas grazas. Estas tres persoas que estamos aquí, que somos os coordinadores dos equipos de dinamización da lingua galega dos centros, do Ría de Vigo, do IES Coruxo e do Conservatorio, digamos que somos as cabezas visibles dun traballo que foi moito máis alá. Por suposto, do alumnado dos tres centros, que foi o gran protagonista, como sempre, en todas as actividades que organizamos. Pero teño que decir que, aínda que está moi centrado na parroquia de Coruxo todo este traballo de material, de informantes, fotografías antigas, o conservatorio non está en Coruxo, pero a verdade é que foi como unha entrada moi fácil neste proxecto. Digamos que o traballo os obxectivos básicos que eran fomentar a lectura, e dende hai 2 anos que estamos nos presentes, pois un pouco a improvisación, a creación a partir deses textos e desas imaxes, foi como que encaixou perfectamente neste proxecto. Creo que tamén falo por parte dos tres que é difícil de transmitir o ben que se traballou, o ben que se leva traballando, e que este é un proxecto como que temos claro que vai ser un proxecto de futuro para seguir compartindo. Nas aulas do conservatorio fixéronse traballos a partir destas voces de cantareiras e de persoas informantes, non solamente mulleres, ainda que a maioría sí, e as creacións partiron de partituras sin demasiadas explicacións para que esas creacións tiveran moito ou pouco que ver co anterior. Digamos que isto non se trata de que sexa unha cousa antiga que hai que sempre meter en formol en un museo, que por suposto tamén coñecer, senón de nova creación de actualidade, de que esta música está viva e sigue viva.
e a lingua galega presente en todas estas coplas tamén sigue viva e temos que loitar para que siga viva. Deste fronte deste traballo podemos escoitar hoxe aquí, porque xa que temos a unha rapaza do cole do Ría de Vigo que está por aquí e que fixo unha proposta dentro destas, que é Elia Fernández, non sei por onde anda, creo que pode achegarse e facer unha breve performance e mostrarnos un pouco de que se tratou o traballo. Este audio está incluído dentro deste catálogo de audios. Foi unha creación de Elia neste caso e do seu pai, que tamén anda por aí, que é profe de guitarra no centro, e esas voces que se escoitan por aí son unhas regatas reais de Coruxo. Non me acordo do ano exactamente, pero sí que son uns sonidos ambientes reais daqui de Coruxo. E este é un pequeno exemplo do que se traballou pois con diferentes departamentos e aulas. Agradecida estou a moitísimas persoas, en especial a Xoáncar e a Rodrigo, os compañeiros do SEDLG, o director do Ría de Vigo, os equipos directivos dos centros que nos apoian sempre nestas locuras todas que facemos, e tamén dicir que este bo ambiente reflectiuse en todas as reunións que tivemos, que por certo foron no comedor do cole, que esta xente come moi ben neste colexio, que teñen unhas comidas estupendas. Así que sempre se di que se pechan bons tratos coas boas comidas, pois neste caso tamén foi así. Bueno, deixo vos con Xoáncar e grazas a todos por estar aquí. Bueno, boa tarde. Quen queira disfrutar da voz de Elia outra vez, ten o panel no que inclúe este audio no cruce da entrada para a Illa de Toralla. Aí hai un panel a un banco e aí está o QR, vale, con este audio. Alá polo mes de novembro, que deu ser a primeira vez que empezamos a reunirnos para preparar isto, tiñamos claro que desta non era unha bomba, non? Aparte, bueno, musicalmente impresionante. Por outro lado, como compromiso, que era unha cultura, que era unha comunidade impresionante tamén. E ali empezamos a traballar. Para nós foi un placer absoluto cando naquela reunión decides por onde tiramos, dimos, podemos chamar a Xerardo. Chamamos a Xerardo e Xerardo se ten que estar aquí. Xerardo, por favor. Xerardo Fernández Santomé, da Asociación de Verteo de Rexistra. Bueno, moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas, ou a todas e a todos. Desde a asociación, lóxicamente, nos, desde o arquivo está para ser usado, non para estar metido nun armario, neste caso está nun ordenador, a espera de algún patrocinio que nos permita subirlo a rede para que todos podades compartir. Lóxicamente, cando chaman algunhas persoas das que lle tes afecto e sabes como traballan, é imposible negarse, non? E para nós foi un ceo aberto, decir, por fin en Coruxo, en San Miguel e en Sallans, no distrito 9 que nos chamamos, por aquel distrito 9 electoral de cando a República, porque algúns pensamos traballar conxuntamente, a pesar de que na broma nos levemos mal, decir que para min concretamente este ano, que estou un pouco saturado de letras galegas, realmente isto significa romper un sesgo que para min ten, que é o sesgo xeográfico. Parece que todo acontece no norte, pero por Galicia adiante hai cantidad de pandereteiras.
e de pandereteiros, e de homes, e de mulleres, e de nenos, e de nenas que o traballan. Por tanto, para min é un orgullo haber traballado con vos. Non digo nada máis, Vale. Espero que traspase o día e a xeografía, verdad? Moitas gracias. Perdón, un apuntamento que se me esquece. Algúnas das fotografías que aparecen aí son do noso arquivo, pero outras son do arquivo do Grade Coruxo, que ten un arquivo tamén moi potente, vale? Que se me olvidaba. Aí vai, porque cando naquela reunimos con Xerardo, nada, o día seguinte xa tiñamos un Excel con propostas de audios para traballar sobre eles. Despois, non sei cando saliu, surdiu pro asunto das fotos, pero vamos, como que a cousa bola cada vez iba facendo máis grande, non? E aí, pois, bueno, foi tomando corpo todo isto. Un momento importante tamén foi cando nós sempre tomamos un panel que chamamos o panel central, que está aquí abaixo, non? Que normalmente sempre, pois, era algún fragmento de obra do autor homenaxeado, e este ano incluso temos a punto por aquí, non? Daquela frase de Concha de Luneda, non? Que decía, min deromelo gratis, e gratis volo dou. O importante é que non se perden esas cousas tan bonitas, que realmente é o que estamos facendo nós. Coller arquivo recollido aquí hai 40 anos e darlle unha nova vida. Polo camiño incluso apareceu algún audio, Estela, anda por aí Estela, que incluso nos chega cun audio que grabou a súa avoa hai, non sei canto tempo, Estela, hai 4 ou 5 anos, me dixeras. Hai 4 ou 5 anos, que un dos audios que está pendiente de recuperar para por aquí, Estela, o sea, vai compromiso a iso, vale? E, bueno, nos pareceu oportuno, pois, é a primeira vez que non vai un texto do autor, por razóns obvias, non? Pero, bueno, é algo que realmente eu creo que recolle a esencia deste traballo, non? Coller cultura do povo e facer o povo partícipe disso. Entonces, gracias a todas as entidades que están aquí colaborando, inda que, bueno, teño que falar primeiro de Sela, proxecto Sela, cando empezou isto. Contamos aquí con Amparo e con Darío, nai e fillo de Sela, e Darío, se te parece tamén, pois creo que pode gustar que interveñas aquí tamén, porque no fondo de facer iso tamén foi partir. Nos parecía unha obra tan bonita de Sela, que uns versos tan potentes que nos deron pé iniciar este proxecto. E entonces, pois, aquí está, Sela representada a través do seu fillo Darío. Bueno, a verdade é que para nós, como familia, por suposto, pois foi unha gran alegría cando por aquelas datas do 2021 pois comezou este proxecto Xela. Para nós, ademais, todas estas actividades que saen un poquinho da norma, que é sacar un poquinho pois a cultura dos espazos máis habituais, encher neste caso pois a praia aquí do Bao, pois con estes cartaces e cos versos dela, pois foi unha alegría moi grande. E o certo é que tamén é un orgullo cada día pois ver como esa, digamos, esa, como decirlo, hoxe collesteme un pouco canso, esa idea perdurou, non só perdurou, senón que evolucionou tamén. Polo tanto, sigue ganando unha loita que non hai que nunca deixar de lado, porque gustaríame recordar incluso que todo o seu traballo non solamente é en favor, non solamente positivo, senón que tamén é unha loita constante, porque recordamos como algún destes cartaces tan fermosos foron vandalizados en algúns anos, de acordo? Por lo tanto, ter tamén moi presente que non só están facendo algo en pro da cultura, senón que tamén están loitando en pro de todos nós. Así que, por a nosa parte como familia, super agradecidos, desexarvos que sigades pois moitos anos máis e cada vez evolucionando, chegando dun xeito diferente a cultura a todo o povo. Parabéns e moitas grazas. E, bueno, para nós é un placer absoluto, que realmente é o que nos motiva, vale? Aparte de compartir este momento con profesorado do IES Coruxo, do Conservatorio do Ría de Vigo, equipos directivos aquí presentes, ademais, sobre todo coa veciñanza. Desde a Comisión de Festa de Liñares hai un dos cartaces que vai dedicado a un episodio ocurrido na estación de tranvía de Canido
coincidindo cas festas de Liñares que houve un accidente por ali e aí está recollido, vale? Entonces anda por aquí representantes da Comisión da Romería das Festas de Liñares, andan por aí. Están convidados tamén Comisión de Festas do Carmen, non poden estar neste momento porque estaban ahora mismo carrexando canas, que mañán teñen aí a súa festa de letras galegas e están organizando todo aquí ao lado da capela. Representantes do Centro Cultural de San Miguel andabades por aí, de Coruso tamén, moitas gracias. Temos aquí unha sorpresa tamén por parte da Busaina, moitísimas gracias, e da Escola de Música Tradicional do Crac, do Centro Cultural de Coruso. Non me quero esquecer de ninguén. Seguimos orden de San Miguel Sadisen, Asociación de Veciños, Asociación de Veciños de Sallán, Susío, gracias por estar aquí. Para vos vai tamén. Nardo, que non aportas nada a este traballo, o sea, directamente non, pero por detrás aportas un montón sempre, Nardo, en todo o que faz, o temos presente. Gracias. E quería falar tamén, pois non sei de... Fernando. Me falas de? Fernando, inspección. Ah, sí, que temos representación institucional hoxe. Moitas gracias Isabel Baliño, coordinadora dos equipos de dinamización lingüística na provincia de Pontevedra, Xunta de Galicia, Consellería de Educación. Fernando Carrasco, noso inspector, gracias por acompañarnos tamén. E eu penso que dixen todo o que tiña que decir. Sí. A asociacións de veciños, a representación do Concello, tamén temos tamén aquí unha concelleira tamén do Concello de Vigo. Perdona, me esqueci o nome, sempre me pa... Ana Martínez. Ana Martínez. Ana Martínez, perdona, sempre nos saludamos un montón, pero perdona. Polo demais, creo que está todo dito. Simplemente dicir unha cousa. Hai unha intervención final agora. Despois diso, vos convidamos, se queredes, todos temos un teléfono móvil precioso. Daqui hasta a Lonxa de Canido hai instalados 17 paneis destes, cada un deles máis gustoso. Simplemente, pois nada, que si queredes disfrutar diso non ten por que ser hoxe, evidentemente, temos un ano por diante. Se non pasa nada raro, como decía Darío, que en algún momento sí que son vandalizados. Este ano temos unha ventaxa, este ano nos pasamos a la fotocopia color plastificada, entón temos recursos para a rei morto, rei posto, o sea que é fácil de sustituir. Pois entón nada, si queredes despois, pois perfecto. En día como ese non podíamos deixar isto sin lóxicamente disfrutar do que nos fai estaros aquí, que é a música e a cultura galega. A Busana agradeza, si queredes subirdes aquí e nada. Moitísimas gracias por participar,
Espera que vai o técnico. Vamos ao rescate. Espera que vai o rescate. Veña, nada, moitas grazas pola iniciativa, por moitos anos, por invitarnos tamén, e agora suben con nos as mozas de ouro, a ver que facemos. Todo o mundo a bailar. Vamos a